que esperamos, en este caso, é que os clubes do Grove sean primeiro e segundo, non sei quen primeiro, non sei quen segundo, aí xa non me vou mollar. O importante é que os turistas disfruten, que teñamos un bo día, que saia todo perfecto e os visitantes saian contentos de haber visto unha gran regata no Concello de Grove, dunha gran rivalidade, onde esperemos que o mar permita que Pedras Negras estes últimos anos sempre permiteu resolver unha boa regata, que podamos ter unha regata fermosa e, sobre todo, dos clubes locais acá de unha primeira e segunda plaza, que ojalá se cumplan. Deixo a palabra un pouco para explicar máis os datos técnicos de participantes, clubes que participan, aos diferentes clubes. Pásalle ao mellor que te has falado. Pasamos ao Diego. Mellor explica aí o que máis me trae a mí, pero bueno, eu simplemente desde o Club Amegrove en Días, pois animar a toda a xente que queira vir a regata que poida, pois que se anime, porque eu creo que entre Amegrove e Mecos creo que vai haber un bo sinceramente. E nada, pois dicir que son 17 traineras as que participan, serán 4 tandas, 3 e 4 e un pouco máis, un largo de 1400 e algo de metros, a 4 largos, e, pois nada, desear suerte e que a xente veña e participe o máis posible. Moitas gracias.